Isto é a Xenda Escola. Comezamos. Comeza marzo e no Ludi seguen a acontecer cousas interesantes para contar. O pasado xoves 26 de febreiro, toda a primaria viaxou ata Coruña para unha experiencia musical. Tratábase dun dos concertos didácticos que se levan a cabo no Palacio da Ópera da cidade veciña. Moitos coles e centos de nenos e nenas coincidían con nós para asistir a Belén, o Lago dos Cisnes de Tchaikovsky. Interpretación de Lucio coa Sinfónica de Galicia e o Xoven Ballet de Galicia. Fermosos decorados e unha narradora axudaron aínda máis a transportarnos a fermosa historia de amor entre Sigfrido e Odete. A piques de rematar o inverno e a chuvia cesarán nos vindeiros días. Os xoves, as altas presións seguirán situadas no norte, deixando ceos despeixados e, aínda que pola mañá vaia frío, durante o serán comezará o ascenso de temperaturas. O venres será tamén unha xornada con ceos despexados e temperaturas que producirán unha sensación térmica elevada para esta época do ano. O sábado continúa o bo tempo nas horas centrais do día e é probable que academos temperaturas superiores aos 20 grados. Isto é todo por esta semana. Ata a semana que ven.